Todo a punto para xogar ese minuto final. Hoxe con Xian de Moraña está disposto a levar o bote. E se vos tamén estás dispostos a vir aquí a participar o Atrápame se pode, xa sabedes, 618-388-087. Escribídenos, poñemos día e hora e igual acaba despelexando por un bote tan fermoso como o de hoxe. Xogamos por 44.500 euros, Xian. Veña, imos por todas, Que ti sabes o que é enfrontarte a grandes retos. Estou seguro que podes con este e con moitos máis. Vouche facer 5 preguntas e, como sabes, por cada unha delas que respostes correctamente, levarás 100 euros. Se contesta as 5 correctamente, gañará todo o que hai no bote. E ese bote vai depender das 5 categorías que hoxe temos, que son estas precisamente. Xogamos con deuses, prensa, moedas, lugares e cidades. 60 segundos temos e 44.500 euros no bote. Preparado? Preparado. Pois moita sorte. E tempo. Deuses, xardín maravilloso onde Deus puxo a Adán e a Eva. O paraíso. É correcto. Prensa, diario publicado en Vigo dende o ano 1987. Nos. Paramos o tempo. Veremos se o diario Nos, que dixo aí Xian, xa di el no. Cambiarías a resposta? Cambiaría, sí. Bueno, pois temos 47 segundos por diante. Cambio despois. Para na segunda volta darlle unha pensada, sempre cando nos sexa Nos a resposta que estamos a buscar. Pasaremos agora a moedas, lugares e cidades. Preparado para continuar? Sí, continuamos. Pois veña, 3, 2, 1... E tempo non é correcto. Moedas. Cal é a moeda oficial de Rusia? O rublo. É correcto. Lugares. Ten nome de caldo, pero é o glaciar máis grande de España. Paso. Paramos o tempo e pensemos en glaciares. Se temos algún na cabeza para esta categoría de lugares. Voltaremos á prensa, xa sabes, diario publicado en Vigo dende o ano 87, e agora veremos en cidades o que temos. De momento xa temos dúas, xa no peto, 200 euros asegurados. A ver se redondeamos esa cifra. Vamos alá. Continuamos. Pois veña, ánimo. E tempo. Cidades. Que urbe europea está asentada sobre a antiga cidade de Lutecia? Paso. Imos a nosa prensa. Diario publicado en Vigo dende o ano... Faro de Vigo. Non é correcto. Lugares. Ten nome de caldo, pero é o glaciar máis grande de España. Caldoso non é correcto. Cidades, urbe europeas... París. París é correcto. Prensa. Diario publicado en Vigo. Pasamos, imos a lugares. Nome de caldo, pero o glaciar máis grande de España. Caldiar. Caldiar non é correcto. Volvemos á prensa. Diario publicado en Vigo dende o ano 87. Non me sale. Non lle sae, e o que se nos sai foi o tempo. Ata aquí a rolda de Xian. Parabéns, ben xogado, pero quedarnos algunhas por respostar. Atlántico Diario era o que che faltou nesa categoría de prensa, e logo en lugares o Aneto, que queda precisamente nos Pirineos, na provincia de Huesca. Ahora sí. Ahora sí. Pois foron as dúas únicas que che faltaron, amigo. Moi ben xogado, e iso ten premio, por suposto, 3 acertos, 300 euros que van para Moraña. Con Xian, máis que merecidos. Un placer meu, verémonos noutra. E no próximo Atrápame, máis cartiños no bote que agardan por vos. 44.600 euros. Non o perdades. Ata a festa. Cuidado.